Coñecimos nas crechas, é certo, que lle pagamos unhas cervezas tamén. Non todas as que bebeu, porque... I'm saying that you drink too much now, it's a joke. Bueno, entonces, bueno, o que parece unha cousa dunha noite non é unha cousa dunha noite, é unha cousa de moitos meses de curre. A Real Filarmonía de Galicia, o Concello de Santiago, bueno, a Real Filarmonía de Galicia con toda a xente de producción, de verdade, é unha maquinaria inmensa de xente que realmente cree no seu traballo, para nos, parte da nosa familia xa. No Concello de Santiago, que temos esa extraña sensación de que un concello este orgulloso de ti, eso é algo que para nós é totalmente novo. Bueno, non queremos acostumbrarnos, pero a realidade é que sentimos ese cariño. Tamén entendo que ese cariño non é hacia Sunra, sino hacia o que representa Sunra, que son tres tipos que creen no que fan música e que curran como cabróns, basicamente o que facemos os tres xuntos. E bueno, e para toda a equipa de Sunra, que son os nosos técnicos de cabeceira, Xurxo, Fidel, toda a xente de vídeo, de fotografía, Iván, Pilo, Pablo, Moncho Rivarulla, xente de producción, Inés. Cando se di que isto da cultura que dá moitos postos de traballo, é certo, hai un mogollón de xente currando detrás desto, un montón de xente que me esquezo seguro. Hoxe está facendo son a todo isto e grabando todo isto o señor Mr. Pablo Barreiro. Pablo Barreiro, que grabou os dos primeiros discos de Sunra e que ao final, mira, despois de 16 anos ou de non sei cando, aí está outra vez grabándonos. Queremos facer unha mención especial, última, e xa seguimos, xa acabamos, última, a Antonio Peña e Julián Rodríguez, os orquestradores desta música fantástica que nos agasallaron. Non sei onde están, onde estades? Poñedevos en pé. Antonio e Julián, teñen asento, por lo menos. Bueno, onde estean... Están ali! Os orquestadores que quedaron sin asento. Fantástico. Bueno, gracias. Xa sei que estades na barra, xa sei. Bueno, non pasa o drinking. Ok, bueno, todo isto ven para presentar o último tema da noite, que cando compuxemos creíamos que éramos parte dunha minoría absoluta e hoxe sentímonos absolutamente mayoritarios, casi unha dictadura. O sea que moitísimas gracias por vir, sodes fantásticos, sodes moi pequeños, rematamos con minoría absoluta.
lo va a pegar. Ah, en la de sonido. Yo creo que veas.